Pola súa banda, a Organización Xuvenil Novas Xeracións do Partido Popular de Ourense celebrou esta mañá nos xardíns de Padre Feijó da capital un acto de homenaxe aos escritores e autores ourensáns con motivo da celebración do Día das Letras Galegas, adicado este ano a Manuel María. Os mozos populares con José Antonio Parente ao fronte estiveron acompañados no acto polo presidente provincial do partido, Manuel Baltar, o alcalde e presidente do PP de Ourense na cidade, Jesús Vázquez, e polo presidente das Novas Xeracións de Galicia, Diego Gago. Deste xeito, poñendo en valor o enorme peso da cultura ourensa en Galicia, José Antonio Parente reclamou que 2017 sexa o ano da ourensanía nas nosas letras, propoñendo como próximo homenaxeado ao intelectual limián Carlos Casares. O presidente provincial do PP, Manuel Baltar, afirmou que o 17 de maio de 2017 celebrarase en Xinzo de Limia as Letras Galegas para Carlos Casares, coincidindo co 50 aniversario do seu libro Vento Ferido. Para Manuel Baltar, actos como de hoxe veñen a reforzar o compromiso dos populares de Ourense co reformismo, centrismo e mailo galeguismo.